Se os clientes non veñen á ferretería, vai á ferretería os clientes. A ver se ven o técnico. Antes contamos outra cosa do penico, mira. 10 al día, non? Notas se ven, Sí. 5.25 ese penico, con control de nivel. E ademais é un penico inteligente. Entón, ti sabes cal é o hábitat natural dos penicos? Onde vivían? Normalmente debaixo da cama. Este sí, este tamén, claro. A ver se podo falar por aquí, porque... Ti onde dis que vive cos penicos? Este debaixo da cama. Entón, ímonos imaginar que ti estás na cocina. E a cama onde está? No cuarto. Está no cuarto. Eso digo, porque sabes que vivo no cuarto se vivo no segundo. Entón a cama está no cuarto e o penico está debaixo da cama do cuarto. Entón estás na cociña. Entón imos imaginar que se dá unhas ganas criminales de mexar na cociña. E ti que farías? Pois ilo buscar, coño. Ilo buscar. Onte en Mos díxome unha, iría correndo para a corte. Pero ninguén falou da corte. Falamos do penico debaixo da cama. Pois ilo buscar, pero este non fai falla ilo buscar. Ben solo, baixa as escaleras, mira. Mira para ele. Só lle hai que tocar o chifre e ficha. Todo iso por 5.25. Bueno, como non temos música, por aí hai alguén que pode poñer música. No. Podes poñer aí o... Tienes un DJ, hasta aí pouco. Dalle aí unha canción que non coñece ninguén, no? Que é do Fiodoro. A ver se aprende que este de Río Torre. Corte un, aí vai. Porque non ides cantar, a ver como cantades. Vamos, seguidos. Por lo menos un estribillo hay que... Si no, no basta, Soy por la ruta de la volandeira, a fiar de aquel que quiera. Ya todo descubre igual, por la falla tres perriñas, por ti se irás un real. Cuando salí de Galicia a correr el mundo entero, fui por grandes ciudades con ventanas de balcón. Cuando salí de Galicia, salí bien acompañado. Muchísimas gracias. É un placer volver a estar no medio de vos xa con unha feira completamente consolidada, creo eu, e con moito éxito. Unha feira que recupera un dos oficios máis potentes de Galicia, Ferreiro. De verdade. Moitísimas gracias.